Xornadas de festa co fútbol base a que se viviu esta fin de semana en Antas de Ulla. Desde o venres ata o domingo un total de 54 equipos de 5 categorías competiron no Castro de Seoane pola terceira Antas Cup, un torneo organizado polo club local que este ano, ademais, celebra o seu 40 aniversario. É a terceira edición este ano e, bueno, surxiu un pouco por facer unha especie de convivencia dos nenos que esteñan aquí e pasen un rato agradable. Porque desde os valores fundamentais nestas categorías inferiores faise equipo. Luchadores hasta el final, vamos real. Y no hay nada más que decir, unos cracks. Gañar importa. Viñamos un pouco cansados, pero tiñamos a esperanza de que íbamos ganar, porque xa lles ganáramos nas fases de grupo. Pero con compañerismo e xogo limpo, métense os mellores goles. Nos só xogamos por divertirnos e intentamos facer todo o posible. Fútbol do bo que seguiron decenas de aficionados e familiares que animaron a estas promesas nun torneo que contou ademais coa colaboración da Deputación. Antas de Ulla caracterízase por ter unha forte actividade deportiva, por ter unha forte actividade cultural tamén, froito da implicación dos veciños e das veciñas. Dai que haxa que felicitalos porque nos dan grandes alegrías e días de festa como este. Unha festa que rematou coa entrega de trofeos. Finalmente proclamáronse vencedores nas categorías máis pequenas, alevín e prebenxamín, o Silleda e o Obradoiro. A copa nas categorías superiores foi na Benxamín para o C de Lugo e na infantil o SC de Milagrosa.